todos los, eh que todos os ocupantes menores de 12 anos que son os que teñen que ter o dispositivo de seguridad integral na como ocupante dun vehículo non hai ningunha sanción por este por este motivo de 143, 143 menores de 12 anos e xa digo que son susceptibles de ter que utilizar este tipo de sistemas de seguridade.